É o vento que vai descontrolado. É a chuvia que cae a ballón. Este refacho bramante dobra as árbores da costa bolsiniana e vai bater as abas dos montes do Crimma. Polo longo do litoral, o vasto mar da megalocridia erosiona incesantemente co gume das súas ondas as altas rochas. Ao fondo do porto está a pequena vila de Luktrop. Uns poucos centos de casas son malamente protexidas polos seus cipreses contra os ventos mareiros. Hai 4 ou 5 rúas apiñadas, máis ben desfiladeiros inclinados que propiamente rúas, pavimentadas con pequenos crollos e cubertas cascoura que proxectan os conos volcánicos que se divisan ao lonxe. Polo día, a poeira interior é expulsada baixo a forma de vapores sulfurados. Pola noite, de minuto en minuto, non deixan de botar grandes laparadas. Do outro lado da vila, a carón dunhas ruínas da época crimeria, atopas un barrio de aspecto árabe, un casba de muros brancos, teitos circulares e terrazas devoradas polo sol. Entre outros, destaca o 6-4, nome dado a unha construción extraña, de 6 caras dun lado e 4 do outro. Un campanario domina a vila, a torre cadrada de San Filifeno con campás penduradas na abertura do muro e co trebón fai ocasionalmente soar. Mal sinal, polo que hai medo no país. Un golpiño discreto foi bater a estreita porta do 6-4. É esta unha das vivendas máis cómodas en Luktrop, se que esta palabra segue tendo curso naquela vila, é unha das máis ricas, se isto significa ter unha morea de cartos. Ao golpiño respondeu un gruñido salvaxe como dun lobo. Por riba da porta do 6-4 abriuse unha fiestra. Vaian os inoportunos ao inferno! Unha rapaza tremendo baixo a chuvia, cuberta cunha capa miserenta, pregunta se o doutor Trifulgas está na casa. Está ou non está, a según. Veño polo meu pai, que está a morrer. Morrer onde? No Val Carnio, non moi lonxe de aquí. É o panadeiro. Si es o doutor non está. Un home duro, este doutor Trifulgas. Pouco empático, non curaba senón baixo pagamento por adiantado. A casa 6-4 non se abría se non era para os ricos. Ademais, tiña todo ben tarifado segundo a doenza. Borca Artiz era un home pobre dunha familia miserable. Por que había ser o doutor molestado con semellante noite? Mais nada que me facer erguer, xa serían 10 moedas. Apenas pasaran 20 minutos cando o chamador de ferro volvía a bater na porta do 6-4. Maldicindo, o doutor saíu da cama e botado para fora da fiestra berrou: «Quen vai?» «Son a muller de Borca Artiz». «De Valcarnio», respondeu o médico. «Si, e se vostede non ven, o meu home vai morrer. E vostede será logo unha muller viúva. Velaquí 20 moedas. 20 moedas por ir a taló. Prégollo. Vai ao carallo». E a fiestra volveu pecharse. 20 moedas. Que fortuna para coller un catarro, e máis cando mañá ia curar unha gota pola que lle habían pagar 50. E con esa agradable imaxe quedou dormido. Ao estrondo do trebón uníronse desta volta 3 golpes dunha man máis decidida. O doutor dormía. Ergueuse, pero de que humor! Ao abrir a fiestra treboada entrou como unha caixa de metralla. «É polo panadeiro! Outra vez o miserable! Son a súa nai, que nai, muller e filla morran de par con el. Tivo un ataque, pois que se defenda. Déronsenos uns poucos cartos, a conta de vender a casa. Se vostede non ven, a miña neta non terá pai, a miña nora non terá home e eu non terei fillo». Era lamentable escoitar a voz daquela vella e pensar que o vento lle conxelaba o sangue das veas e que a chuvia lle penetraba o corpo todo polas súas magras carnes. «Un ataque son 200 moedas, pero non temos senón 120. Boa noite, entón». Pechou a fiestra, pero repensouno e coidou que por unha viaxe de hora e media hora aló, aínda faría 60 moedas a hora, unha por minuto.
En troques de volver deitarse, puxo a roupa de abrigo e baixou polas escaleiras vestindo carapucha e unhas grosas luvas. Despois, apoiándose sobre a porta do 6-4, detívose no limiar. Aló estaba vella sobre do seu caxato cos seus 80 anos de miserias. As 120 moedas? Velaquí as ten, deuslle a renda por 100. O doutor asubioulle ao can, puxolle unha lanterna no pescozo e dirixiuse en dirección ao mar. A vella víñalle detrás. Que tempo de e de... As campás batían baixo a borrasca, mal sinal, pero o doutor Trifulgas non era supersticioso, non cría en nada, mesmo na súa ciencia, non sendo polo que lle reportaba. Que tempo e que camiño, os croios e a escoura, sen outra luz cada lanterna do can vacilante. De cando en vez saltaban laparadas do volcán. O doutor e a vella seguiron as baías do litoral. A mar estaba branca, dun branco lívido, un branco de loito. Así seguiron ata un xiro do camiño entre dúas dunas arredondeadas onde os canavais batían entre eles. Neste lugar, a vella detívose. Co seu dedo tremente sinalou na escuridade unha luz avermellada. Aló estaba a casa de Borca Artiz, o panadeiro. «Ei!» «Sí». De súpeto, o volcán estremeceuse, axitando as súas bases. Un feixe de lume lampexante subiu ao cénit, furando as nubes. O doutor Trifulga saíu disparado para atrás, maldicindo como un condenado. Ergueuse e observou. A vella xa non estaba atrás. Desaparecera por entre as brumas. O can seguía con el. «Imos aló», murmurou o doutor. Aquel punto luminoso estaba xa a pouca distancia. É a lámpada do moribundo ou do morto, quizais. A vella sinalara co seu dedo. Non había erro posible. Entre asubiantes e crepitantes, o doutor avanzou con paso acelerado. Segundo se achegaba a casa íase debuxando mellor, illada no medio da nada. Era destacable a súa semellanza ca casa do doutor, ca mesma disposición da porta sobre a fachada e a mesma fiestra enriba da entrada. A porta estaba entreaberta, non tiña senón que empuxala. Fixo e ao momento o vento pechouna tras del con moita forza. Afora o can ladraba a intervalos regulares como cantando un salmo. Que curioso! Podería dicirse que o doutor Trifulgas estaba de volta na súa casa. Malia todo, tiña claro que non se perdera. Non dera a volta en ningún momento. Estaba en Valcarnio, non en Luctrop. E así é todo, mesmo o corredor baixo e abovedado, mesmas escaleiras de caracol feitas en madeira cun pesado pasamans gastado. Subiu e chegou ao corredor. Diante da porta, unha feble luzada filtrábase baixo a porta, como no 6-4. Sería aquilo unha alucinación? Unha débil luz recoñeceu o seu cuarto, o seu sillón amarelo, o armario de madeira de pereira esquerda, velaí o seu sofá de pel, a mesa de patas arqueadas e o seu códice aberto na páxina 197, onde el mesmo deixara. «Que teño?» murmurou. «Que ten?» Ten medo. As súas pupilas dilatáranse e o seu corpo quedara contracturado. Unha suor fría percorríalle a pel toda. «Apúrate! Sen aceite a lámpada hase apagar!» E así o moribundo. A cama estaba aló. Acaso podía ser aquela a cama dun pobre? Cunha man tremelicante agarrou as cortinas, apartounas e observou. O moribundo, ca cabeza fora das sabas, xacía casi inerte ao bordo da súa última respiración. O doutor inclinouse sobre el. Que berro aquel ao que respondeu no exterior o can. O moribundo non é o pobre Borca Artiz, senón que é o mesmo doutor Trifulgas. É el a quen lle afectou unha conxestión, a el mesmo, unha apoplexía cerebral con acumulación de líquido paralizáballe medio corpo. Si, era para conta del, para que o viñeran buscar, para que empagaran 120 moedas. El que se negara a consultar a un pobre, el había morrer. O doutor vólvese tolo, síntese perdido, os accidentes non deixan de aumentar de minuto en minuto, non só o seu aparello motor, mesmo o seu corazón e a respiración se veñen parar. Que facer? Practicarlle unha sangría? Se dubida, o doente está morto. O doutor colle a súa bolsa, saca unha agulla e pica a vea do paciente, pero o sangue non emana.
Faille enérxicas compresións no peito e nota como os seus latexos se van ralentizando, queimalle os pés con brasas quentes e sinte como os seus propios se enfrían. Entón, de súpeto, o paciente incorpórase, reméxese e deixa saír un último laio supremo e o doutor Trifulgas, a pesar de toda a súa ciencia, morre nas súas propias mans. Á mañá, na casa 64, non se atopa que un cadáver, o do doutor Trifulgas. Bañárono en cerveixa e conducírono en grande pompa ao cemiterio, como tantos outros a quen el mandara. No que respecta ao vello can, dise que desde ese día corría pola nada, coa súa lanterna, ladrando ao can perdido. Por todo o demais, non busquen esta vila no mapa. Os mellores xeógrafos non se puideron poñer de acordo nin na súa latitude, nin na súa lonxitude.